E, por certo, que hoxe os tres grupos da oposición municipal solicitaban a convocatoria dun pleno extraordinario para que o grupo de goberno aclare todas as circunstancias que fixeron que se perdese o obradoiro de emprego. Ante a falla de explicacións verídicas, afirman os tres grupos da oposición. O que aínda é máis grave, a falla de responsabilidade. Os tres partidos rexistran unha solicitude para exixir a convocatoria inmediata dun pleno extraordinario monográfico para aclarar todos os puntos deste que, segundo iles, é un goberno incapaz de cumprir nin tan siquera cas súas obrigas máis básicas.